Traballamos con intensidade e tamén, pois, hoxe demostramos que unha proposta conxunta traballada co resto das comunidades autónomas, con Castilla e León e con Asturias, para incrementar a forza da nosa demanda e, polo tanto, hoxe asinamos unha declaración institucional, unha frente común de Castilla e León, Asturias e Galicia, pois, para avanzar na nosa demanda de que o Corredor Atlántico, pois, incorpore e priorice as liñas ferroviarias que conectan os portos de Asturias e de Galicia, polo tanto, que incorpore o noroeste peninsular a ese Corredor Atlántico de Transporte e Mercadorías. Unha alianza para dar máis peso e dar máis forza á nosa demanda, demanda compartida para máis e mellores oportunidades para todos, e, polo tanto, unha demanda que o que ven a decir é que, bueno, teñamos conexións as terminais ferrocarrís de Monforte de Lemos, tamén de terminais logísticas en Coruña, en Vigo, como a Plisán, tamén en Asturias, e, polo tanto, que o 10% da población de España se vexa directamente mellorada con estas infraestructuras. Confiamos que esta firma de declaración institucional, xunto co apoio de todas as institucións aquí representadas, que quero agradecer especialmente, pois sirva para reforzar a nosa voz e tamén a nosa forza nesta reivindicación que sexa escoitada e tida en conta en Europa, unha demanda que trasladaremos ao Ministerio de Fomento e, polo tanto, bueno, o noso objetivo é poñer no mapa que Castilla e León, Asturias e Galicia están no mapa das infraestructuras ferroviarias.